Aquí hai innovación, hai profesionalización, hai talento. E tamén hai miles de visitantes que cada ano confirman que esta cita non é unha máis. O Marca do Deza convértese no verdadeiro centro neurálxico de Galicia, co inicio dunha semana para coñecer e recoñecer o peso dun dos motores máis tradicionais e potentes da economía e tamén da identidade non só da provincia, senón tamén de Galicia, porque para nós, os que temos a fortuna de vivir nesta terra, o rural foi e será un motor de emprego e desenvolvemento, un motor de sustentabilidade e cuidado co medio ambiente e un motor de vida e futuro deste territorio. Delegado territorial, director de banca sectorial unido Gerardo, director da Fundación, a toda a xente que nos acompaña desos cargos da Administración da Xunta de Galicia, distintos directores xerais, a outros delegados territoriais que nos acompañan, a moitos alcaldes e alcaldesas e tamén concelleiros que están aquí, moitísimas grazas, representantes das forzas e corpos de seguridade do Estado e tamén a moitos expositores e amigos, en definitiva, desta Semana Verde. Moitísimas grazas por estar aquí. É un placer dar de novo a benvida a esta feira, unha feira que ten significado algo moi importante para moita xente. E o presidente da Diputación que para él, que é desta comarca, era significativa esta feira. Eu xa teño contado nesta feira que de pequeno os que tiñamos a posibilidade de vir a Silleda era como máis que de feira, de festa. Días, atopámonos no stand da Armería Reclamo en FECAP 2025. Bos días, Rocío. Que tal, Manuel, como estás? Bueno, pues antes de nada, piques de finalizar a feira, impresión desta nova edición. Bueno, pois un pouco na liña de todos os anos. Os xoves e o venres son uns días así máis paradiños, porque, bueno, a xente aínda moita está traballando, e despois sábado e domingo son os días de máis afluencia. Hoxe, por exemplo, domingo xa se ve que hai moita xente paseando. Ademais, está bo día. Igual, a efectos logísticos, lle sobra un día a feira. Como empezar o venres, igual íbamos sobraos. Sí, é o que falamos todos os expositores todos os anos. O xoves é un día moi parado, casi o utilizamos para terminar de montar os stands, de acabar de decorar, de poñer algún carteliño, pero sí que a nivel de afluencia de público é moi floxo. Falando de afluencia e de público, que se atopa o público aquí no stand de Armería Reclamo? Bueno, pois no noso stand podes atopar roupa de caza, calzado tamén, traemos ofertas de últimas tallas que temos, podes encontrar boas oportunidades. Temos unha exposición de armas importante, de armas de fogo, tanto rifles como escopetas, carabinas do 22. Despois traemos moito material relacionado coa caza da becada, que nos adicámonos un pouquiño a ese tema. Temos a nosa páxina web, a de cazabecada.com, e despois temos unha sección tamén moi importante de carabinas e de pistolas de aire comprimido, que é algo que lle gusta moito a xente e co que se entretén moito. Aquí, digamos, non é só o que, entre comillas, se factura na feira, sino a repercusión e darse a conocer, digamos, isto é un escaparate, non, Rocío? Sí, para nós é moi importante. Levamos, creo que, se non me equivoco, esta é a 7ª edición na que participamos, e para nós é importantísimo porque nos damos a conocer, a xente ubícanos onde estamos, vale? E despois sí que é verdad que nos chaman moito e que repercute moito. Temos xa amigos de Silleda, clientes que son clásicos xa de todos os anos, que nos veñen a visitar, e moitos clientes que, a pesar de estar a 1h30 de aquí, nos van a visitar tamén a Armería. Falando de visitar a Armería, onde está a Armería? Bueno, pois a nosa armería está en Viana do Bolo, estamos na Praza Maior,
no centro desta gran cidade, e ali onde nos podedes atopar. E aparte diso, pois, na tienda online que temos en cazabecada.com, pois aí estamos xa en todos os sitios, en todo o mundo, porque é aberto. Sí. Aparte de roupa de caza e do que poderon ver aquí, que máis servicios se pode atopar o cazador en Almería Reclamo, Rocío? Bueno, pois temos, como dicen moitas empresas, un servicio integral, ¿no? Porque facemos tamén renovación de permiso de armas, xestión de licencias de caza. Bueno, en xeral, todos os trámites que ten que facer un cazador, pois nos ocupámonos de iso, e evitamos moitas veces pois, que a xente, se ten que ir á intervención de armas a facer unha xestión, pois teña que pedir o mellor un día no traballo, ou se ten que sacar unha licenza de caza, que agora está complicado moitas veces, o tela no banco, pois poder ya darnos no mismo momento. Bueno, pois moitísimas gracias polo servicio que prestades ao colectivo, que sempre é importante, e se non queren ir por Almería Reclamo, pois o ano que ven intentaremos volver a vernos en Silleda. Intentaremos volver a estar aquí como cada ano, a verdade. Pois moitísimas gracias e a seguir traballando, Rocío. Moi ben, moitas gracias, Manuel. Profecat 2025, un ano máis, Almería Remanso. Bos días, Ramón. Bos días, que tal? Bueno, pois a piques de finalizar esta edición, que valoración facemos desta nova edición, Ramón? Bueno, como todos os anos, o sábado e o domingo, os jueves e os viernes moi tranquilos, pero o sábado e o domingo, pois, moita afluencia de xente e o tempo tamén nos está acompañando. Digamos, vos populis entre os expositores que probablemente houvese que ir a un formato de solo 3 días para esta feira, sobre todo por cuidar o público e tamén os expositores, lógicamente. Efectivamente, xa temos falado moito aquí entre os stands, que cada ano pois, dámonos conta de que pensamos que con 2 días e medio que chegarían con comezar o viernes pola tarde sería suficiente. Que trouxo Ramón e Remanso, por añadidura, a expoñer a Silleda para os clientes, Ramón? Bueno, traemos unha parte da tenda en general porque tanto traemos roupa como carabinas, como accesorios de complementos de caza, calzado, moita electrónica, que é o noso punto máis fuerte en tienda, un pouquiño de todo. Se alguén non topou algo aquí, que probablemente que non topase, porque isto aquí non se pode traer todo, a donde ten que ir e que máis se pode topar na tienda física de Remanso? Bueno, na tienda non temos máis surtido de material do que traemos aquí por espacio, e incluso entrando na nosa páxina web, pois aí pode ver todo o material que temos. E pesca tamén dispoñemos de produto de pesca que aquí non traemos. Se vai mellor a pesca ou a caza, Ramón? Mellor a caza no aspecto de que abarca máis meses e quizás traballamos a nivel nacional moito máis ca caza que coa pesca. Bueno, pois ese, digamos, estatus a nivel nacional hai que mantelo e eso, xa sabes, só se mantén con traballo. Exacto, estando presentes en moitos eventos e traballando, como levamos 25 anos. E mañán pola mañán, o que queira comprar algo, a donde ten que ir? Porque ainda non nos dixeches. A Remanso, no Concello de Opino. Pois moitísimas gracias, Ramón, e sobre todo, un placer como sempre. Gracias a vos polo espacio. Que trouxestes este ano a Semana Verde, Marcos? Pois trouxemos un pouquiño de todo, como todos os anos, pois sempre intentamos innovar un pouco máis e tal. Este ano pois centrámonos tamén un pouquiño nos recechos, que é o tema que parece que non, pero en Galicia pois cada vez estáse metendo máis e máis, visores que así xa un pouquiño máis avanzados para esta disciplina, térmicos, tamén como o ano pasado, etc. E tamén, sin deixar de lado, pois a caza de sempre, é dicir, os semiautomáticos, escopetas, etc.
que é o que nos trouxo hasta aquí. Como ben apuntas, a tendencia en armamentística e en logística na caza en Galicia vai casi sempre hacia a caza maior, por desgracia, xa que a caza menor está prácticamente desaparecida. Sí, é que a caza menor aquí en Galicia, hoxe o que caza a caza menor, prácticamente todos teñen que salir a buscar cotos fora. Todos sabemos como está o tema aquí, o tema do conexo, o tema da perdiz, cada vez vai en declive, é unha pena porque en realidad, pois é o que falamos, a maioría dos cazadores gallegos gustaríanos que eso volvera arriba, e movía moitísimo tanto capital como moitísima xente. É un tema que xa falamos máis dunha vez en Petit Comité, que a raíz da publicación da Lei de Bienestar Animal, a prohibición dos collares con localizadores e incluso, digamos, vamos a chamarlle collares de adestramento que nos permitían moitísimo pois a recuperación e sobre todo a educación dos cans de caza e que en outras comunidades autónomas parece ser que xa van vendo que ten máis adeptos que a personas en contra, pero en Galicia siguen absolutamente prohibidos e a verdade é que dificulta moitísimo ese traballo de educación dos nosos cans á hora de cazar, non, Marcos? Bueno, como xa falamos algunha vez, eu creo que este tema xa é máis que repetido entre nós, pero sí, é unha cousa da que estou totalmente en contra, como xa sabemos, como xa pasan moitas máis cousas, os que poñen as normas non están metidos no mundo da caza, e despois hai estas coyunturas que ao final ti tens que levar un can de caza, tens que fazer responsable dele, tens que educalo, pero non podes utilizar os medios que están disponibles, é dicir, non podes ter un collar de adestramiento, non podes ter nada que te axude no teu labor. É unha cousa que é malísima a nivel caza, calquera cazador hoxe en día sabe o difícil que é, pois eso, educar os cans, poñelos que vayan ben, limpalos, moitas veces que tamén é importante para non molestar a fauna a cual non estás cazando, pero claro, é algo contra o que é moi difícil luchar. Si que a verdad que en outras comunidades autónomas, como en Navarra, como en Valencia, pois sacaron certos cursos que eu entendo que para utilizar este tipo de collares tens que estar un pouquiño formado, pero deixan utilizalos. Aquí en Galicia sí que a verdad que non temos nada deso. É unha cousa da que estou totalmente en contra. Falando de ter, que máis se pode atopar o posible cliente que se dedique, que se acerque a Armería Bergantiños, aparte do que te metes aquí no stand? Pois nada, sobre todo un bon trato, aparte do que temos no stand, temos un taller, que nós somos taller, reparamos armas, restaurámolas, e iso, sobre todo, pois, intentamos ter un bon trato, axudarlle a xente en todo o posible, e que saian dali contentos, máis formados que cando entraron. Eu creo que foi sempre a nosa premisa desde que abrimos, e hasta o momento vai nos ben. Pois, se vos vai ben, que vos vaya moitísimo mellor, faltaría máis, e en último caso, pois volvemos a ver en FECAP 2026. Sí, esperemos que sí, porque é o que falamos, agora xa casi máis que un traballo é unha tradición, nos gustanos un montón vir aquí, estar metidos no follón, estamos en todos, creo, casi, e non deixaremos de vir, a verdad, o ano volveremos. E ao final estamos en familia. Xa casi somos os de sempre. Pois moitísimas gracias, un auténtico placer, como sempre, Marcos, e larga vida a Armería Bergantiños. Un placer. Moitísimas gracias. Seguimos por FECAP 2025, é unha actividade que atrae moitos, sobre todo rapaces. Acompáñanos Carlos, do Club de Arqueiros do Odeza. Bos días, Carlos. Hola, buenos días. Gracias por estar aquí e acompañarnos. En primer lugar, digamos, cal é a filosofía e as actividades dun club de arco como vos?
La filosofía de nuestro club principalmente es enseñar a la gente a manejar un arco con seguridad. Tenemos diferentes socios que se dedican tanto a la caza como al tiro deportivo. Lo importante es que una persona sepa manejar un arco, que puede ser un arma de riesgo o un accesorio peligroso, con seguridad. Que sepan cuándo la cuerda hay que hidratarla, cuándo hay que arreglar una polea, cuándo hay que equilibrarlo, cuándo hay que hacer diferentes mantenimientos. Digamos que es como si dices tú, la escopeta nunca se limpia. No, la escopeta cada X tiempo se limpia. Pues que la gente sea responsable y disfrute de una actividad de forma segura. Hablando de esa actividad, parece, dende fora socialmente, que está un pelín de moda, digamos, a caza con arco, fai anos que ven en auge. Notades ese incremento de participantes y de aprendices para practicar a caza con arco? Sí, el interés es constante. Siempre hay gente que lo primero que llega y ¿qué tengo que hacer para ir a cazar? Y le dices, claro, hay que formarse, hay que aprender a usar el arco, hay que aprender a mantener el arco y sacar las licencias y los permisos correspondientes, y una vez que está listo, pues a disfrutarlo como cualquier persona. Hai, digamos, un certo matiz na lei que polo que nos están dirigindo a nós moitos arqueros, que é o tema da prohibición da caza con arco nos terreos libres. Aparentemente non ten moito sentido, non, Carlos? Vamos a ver, el arco es un arma silenciosa que no la ves venir. El arco es tan furtivo como cualquiera, pero silencioso. Entonces, se refiere el tema a esa situación de que cuando alguien está cazando con arco tú no lo oyes. Tú oyes un tiro de escopeta a 20 kilómetros, pero un lance de una flecha tú no lo oyes. Un tema de seguridad, digamos. La seguridad es otra, pero claro, todo, como en toda viña del Señor, hay gente buena y gente mala. Tenemos que intentar que las pocas manzanas podridas que hay no infecten el árbol de la gente que quiere hacerlo bien y que quiere disfrutarlo, básicamente. Hablando de disfrutar y de hacerlo bien, ¿qué proponéis aquí en la Semana Verde, Carlos? Aquí proponemos un primer contacto con el arco para que lo disfruten, tiren unas flechas, que pregunten, que se asesoren y que cuando salgan de aquí sepan un poquito más de lo que es esta actividad, que tengan una ligera idea de para dónde sale la flecha, básicamente, porque hay gente que llega y no sabe ni coger un arco. Hablamos de un arco de una escuela, un arco de iniciación. Imagínate un arco compuesto que ya requiere cierta técnica y cierto mantenimiento. Esto lo básico es enseñarlos a coger un arco. ¿Qué hay de verdad en eso de que el problema no es la flecha, sino el indio? Siempre, siempre. Como digo yo, la experiencia me ha dicho que cuando un arco no te gusta, porque hay diferentes modelos de arcos, cuando un arco no te gusta, si tú tiras mal, la culpa será del arco. Si ese modelo A de arco te gusta, porque es rojo, porque es verde, porque tiene curvas, porque no tiene curvas, pues la culpa será tuya y te esforzarás en mejorar. Pero si el arco no te gusta, dirás, es que este arco no me vale. Y la culpa va a ser del arco, cuando en realidad el arco solo es una máquina y eres tú el que desarrolla la actividad con esa máquina. Pues muchísimas gracias, como siempre, un auténtico placer y daros la enhorabuena sobre todo y fundamentalmente por esa labor de divulgación con los más pequeños, que es fundamental en el día de hoy para el futuro de la actividad. Muchas gracias y esperamos seguir muchos años así, al pie del cañón. Gracias, Carlos. Igualmente, amigo. Corrido por FECAP y nos encontramos acompañados de José Manuel, de Decoraciones y Forja La Extremeña. Buenos días, José Manuel. Hola, buenos días. Bueno, pues a punto de cerrar esta edición, ¿qué impresión te llevas de esta edición de la Semana Verde? Muy bien, muy contento, bastantes encargos y la gente ha quedado muy satisfecha con mis trabajos y mis cosas. Hablando de tus trabajos, primero, ¿desde dónde vienen tus trabajos? Mis trabajos vienen desde Extremadura, que es donde los fabricamos, y ya sabes, y trabajamos mucho el encargo. ¿Qué se puede encontrar el que pasó por aquí por Silleda en el stand de La Extremeña en este fin de semana? Pues bueno, pues se pueden encontrar desde jamonero hasta pisapapeles de cazador, cualquier trofeo y cualquier pieza que nos pidan, esa podemos hacer. Y esculturas de pared, todo relacionado con el tema del hierro. ¿Cómo se inició, José Manuel, en esta aventura de la forja del hierro y ahora mismo de esta nueva tendencia que es el láser? Bueno, pues nosotros empezamos haciendo trabajos de cerrajería, venimos ya de mi padre
y luego ya hemos ido haciendo ferias y sacando nuestros productos por ahí en la feria para que la gente los vaya viendo. Y bueno, pero empezamos, pues como empieza toda la gente, haciendo cosas de herrería, hasta que ya no hemos, nada más que hacemos ese tipo de cosas, mesas, sillas, y en relación de los jamoneros, cosas de forja, todo en relación, y cabeceros de cama, de todo. Bueno, pues si alguien pasó por Silleda, vio vuestros trabajos y aún así no se decidió, ¿a dónde tiene que dirigirse si quiere volver a ponerse en contacto contigo, José Manuel, para encargar cualquier tipo de trabajo? Pues bueno, pues puede ir llamarme y hablamos por teléfono o por correo electrónico o cualquier cosa y se la mandamos sin problema. Hablamos con ellos bien directamente por teléfono, por correo electrónico o por WhatsApp o por lo que sea. Pues muchísimas gracias por tu presencia en Galicia, digamos, por dar un toque distinto a esta feria, y si no nos vemos antes, esperamos vernos el año que viene. Sí, por supuesto, yo el año que viene ya se lo he dicho al que organiza el evento, Julio, que yo ya quiero este sitio para el año que viene. Bueno, se lo dije el primer día cuando llegué. Pues muchísimas gracias y seguiremos de vecinos el año que viene. Venga, pues muchas gracias. Seguimos de paseo cinegético pola feira de caza e pesca de FEACAP en Silleda, en nada mellor, Alberto Martínez, delegado de Decatlón e responsable de caza e pesca. Boas tardes, Alberto. Boas tardes. Bueno, en primer lugar, e bienvenido, porque o ano pasado deixástenos solos aquí. O ano pasado sí, non podíamos participar, pero bueno, fixámoslo anos anteriores, o ano pasado tomámoslo de descanso, para vir este ano con máis forza e evidentemente apoiar o mundo cinegético na máxima expresión, desde logo. Falando de volver con máis forza, que trouxestes aquí ao stand este ano para que pudesen ver os asistentes á feira? Pois mira, trouxemos a marca Soloñá, que é a marca Caperland, que son as marcas de caza e pesca. O que trouxemos, centrámonos un pouquiño hoxe en día no de rececho, prismáticos e a fiebre do fototrampeo. Cámaras de fototrampeo, que hoxe por hoxe é unha fiebre. A verdade é que damos sin asistencias, non demos surtido a máis xente aquí. A través da web estamos vendendo, pero temos logo a exposición de moscas, que, bueno, dúas eminencias montando moscas de salmón, de río, etc. Estánse agora tomando o seu descanso, pero sobre todo colaborar co mundo cinexético. O mundo cinexético, digamos, é un cliente máis dese apartado e dese, entre comillas, monstro chamado Decatlón. Cal é a túa responsabilidade dentro desa estrutura, Alberto? Pois estamos aí apoiando a responsabilidade general de todos os colaboradores de Decatlón no mundo da caza e da pesca. Somos moitos en toda España e a responsabilidade repartímola. A miña é en Galicia, pois tratar de leválo o máis alto posible o mundo da caza, defendelo, enseñalo e quitarlle esa mala fama dándolle o aporte de valor que realmente ten o mundo cinexético. Creo que non hai mellor defensor da naturaleza que a propia caza. Falando dese aporte e desa aposta, lógicamente decidida e palpable de Decatlón, que poden atopar, aparte do que tendes aquí nas tiendas de Decatlón, os que decidan visitarvos, Alberto? Pois Decatlón no mundo da caza, a marca Soloñaco que fixo é tratar de facer accesible o deporte a todos os deportistas. Podeste vestir de cazador dende 15-20 euros con roupa, soporte de munición, accesorios das armas, podes subir de gama, temos gamas máis altas, cousas máis específicas, visores, fototrampeo como víamos antes, accesorios para a caza, para o mundo do can, abrimos agora unha nova gama de deportes caninos, tamén temos cousas de agility para cans, cousas de defensa para propios cans de caza, suplementación de animal, o que queiramos buscar. Cantas tendas de Decatlón, aparte dos que vos viron aquí, ten a xente en Galicia a súa disposición para poder acercarse? Pois mira, temos agora mesmo en Vigo, en Ribadeo, en Lugo, Coruña, Santiago, Oleiros, Ferrol, Ourense e vamos agora por Pontevedra. É dicir, unha oferta amplia. Amplia, por toda a provincia, sí, señor. Bueno, pues despois de todo isto, que xa deben quedar poucas dudas, o que todavía teña algunha duda, que lle dirías para que se achegase a Decatlón, Alberto?
pois que estamos ali para apoiar o mundo cinexético, dende a tenda de Santiago, que é onde maiormente estou eu, e sobre todo para eses rapaces novos axudalos como sexa a que compartan e vivan a experiencia da naturaleza, que por desgracia son poucos ahora mismo, e a ver se lle damos dado un push aí para arriba e darlle valor a este deporte, vaya. Malo será que entre todos nos consigamos. Polo de pronto visitaremos Decathlon, faltaría máis, recomendaremos Decathlon, faltaría máis, e en casos excepcionales pues volveremos a vernos na feira do 2026. Parece, Alberto? Pareceme unha idea estupenda, aquí estaremos, se todo vai ben, e agradecerche a ti tamén a labor que faz de entrevistar, de dar a ver e de dar a coñecer o que é o mundo cinexético. Unha caza non é simplemente matar, hai moitas cousas máis detrás, e a túa labor é moi importante, moi importante. Moitísimas gracias, isto ten unha doble versión, que se non hai dous, un solo non fala, polo tanto, o agradecimiento é mutuo, un auténtico placer, e felicidades polo stand e por participar en FECA, Alberto. Igualmente, gracias a todos. Bueno, pues seguimos, Feria de Caza y Pesca en Silleda, Semana Verde. Nos acompaña Luis Eusebio Fidalgo, presidente de la Federación Gallega de Caza. Buenas tardes, Luis. Hola, buenas tardes, Manuel. Bueno, pues un placer ver la feria así ateigada de gente, por lo menos, aunque no todos sean cazadores. Sí, cierto, es un año más y la verdad es que Silleda siempre es una cita anual y obligatoria y efectivamente da gusto ver tanta gente visitando todo lo de stand y interesándose pues aquí por cosas de caza y pesca, en otros por la ganadería, etcétera. Es un placer estar aquí, sí. Yo creo que la fórmula esta, digamos, es la ideal, es decir, aquí probablemente por decir algo, el 10% de los visitantes que pasan por esta feria de caza son cazadores, pero sí se muestra la imagen de la caza a todo el colectivo que viene pues a ver otras cosas, que es importante también. Sí, cierto. Efectivamente, hay un porcentaje de cazadores y hay un porcentaje de personas ajenas totalmente al mundo cinegético. Pero efectivamente nos mostramos ante todos. Los cazadores pueden ver diferentes situaciones novedosas en muchas ocasiones, lo que ofrece el mercado de nuevo. Y los que no son cazadores, pues bueno, también ven un poco qué es lo que hacemos y las novedades que hay para cazadores. Es bueno que pase eso. Un poco como siempre, en la gran batalla, el caballo de batalla que tenemos de trasladar a la sociedad, en realidad, pues oye, somos igual que los demás stands que están aquí en la Semana Verde. Pues claro que sí, somos igual. Somos parte de esa sociedad que nos ve. Somos parte y no somos una parte extraña. Somos normales del todo, con una afición determinada y que compartimos nuestras cosas, efectivamente. Sobre todo en un concello del centro de Galicia, inminentemente rural y lo de siempre, con importantes daños en agricultura, donde la caza, lógicamente, tiene que poner su granito de arena. Por supuesto, porque hoy la agricultura sin la caza sería inviable. Con la densidad que tenemos de jabalí sería inviable y los accidentes en las carreteras serían incontrolables. Entonces, bueno, hay que mantener un equilibrio y bueno, ahí está la caza que hay que ejercerla con responsabilidad. Pues muy bien, hablando de responsabilidad, aquí seguimos defendiendo la caza, tendiendo la mano y ya sabes, como dice el eslogan, siempre por la caza. Un auténtico placer. Siempre por la caza, un placer estar con vosotros esta tarde. Gracias, Luis. Muchas gracias, Manuel. Bueno, pues seguimos, stand de Ríos e Montes, FECAP 2025. Boas tardes, Borja. Moi boas tardes a vos. Bueno, acabando a última xornada, que impresión te levas desta edición da feira na Semana Verde de Silleda? Bueno, pois nós estamos por segundo ano consecutivo aquí en FECAP. Creo que este ano sí que é certo que baixou un pouquiño a xente con respecto ao ano pasado. Hai, digamos, un comentario xeralizado que probablemente lle cheguen ou lle deberían chegar 4 días a esta feira, é dicir, montar o viernes e o viernes pola tarde, sábado e domingo, que é cando se concentra un maior número de
de visitantes, porque o que é verdade que para os expositores supón un esforzo importante estar aquí. Sí, claro, por exemplo, no meu caso, tuve que cerrar a tenda o mércores ao mediodía e xoves e venres evidentemente tamén, e claro, hasta mañá son 4 días de peche que queiras que non, a nós, por suposto, supónnos un esforzo moi grande estar aquí tamén. Que dá compensación, digamos, do escaparate, de estar en Silleda, de multitud de xente que pasa por aquí, que pode atoparse ou que trouxo Borja aquí a Silleda para mostrar ao público, Borja? Bueno, pois no noso stand podes atopar unha variedade tanto de caza como de pesca. Si é certo que non podemos traer todo, porque a parte, como xa dixen antes, é-nos moi costoso estar aquí, o noso stand é posiblemente dos máis pequenos do pabellón, pero bueno, si é certo, traemos unha variedade un pouquiño de todo do que temos na tenda e o que realmente pensamos que pode estar máis a man dos cazadores e dos pescadores. Bueno, pois o que non topa aquí o que busca, a donde ten que dirixirse para poder ver o que hai en ríos e montes na tienda física, Borja? Bueno, pois nós estamos en Santa Comba, na provincia da Coruña, e nada máis. Pois ali se teñen que chegar e poder ver máis artículos de caza e pesca, como sempre, un trato excelente por parte do seu excelente Borja. Bueno, pois seguimos por FECAP, un ano máis, recibimos a visita de Antonio Méndez. Boas tardes, Antonio. Hola, boas tardes, e gracias por convidarme outro ano máis aquí ás vosas cámaras e aos vosos programas cinexéticos. A verdade é que dá gusto ver unha feira de caza, enclavada lógicamente dentro da Semana Verde de Silleda, pero con tanta afluencia de público. Sí, a verdade que foi unha aposta que se fixeron xa fai uns anos e vemos que realmente a organización da feira de Silleda pois tuvo un gran acerto e o apoio sempre institucional da Xunta de Galicia, que o que fai é que tamén dentro deste espacio do mundo rural que teña tamén o seu espazo o mundo cinexético. Creo que cada día, e falámoslo máis dunha vez, é máis importante, digamos, esa integración da actividade cinexética dentro dunha actividade do mundo rural, como pode ser a agricultura, gandería, todo o que hai aquí, ou que hubo aquí este fin de semana en FECAP en Silleda, non? Sí, o mundo cinexético está integrado no que é o mundo rural, por iso temos que dar tamén imaxe, que a xente conozca realmente o que aportan os cazadores ao mundo do rural, tanto na control de cando hai de danos como controles cinexéticos que ten que haber sí ou sí neste momento, como pode ser o lobo. Aquí hai un escaparate que, digamos, é este marco, como ben dís, o apoio todo institucional de divulgación da administración, da banca, da propia Fundación da Semana Verde, e é moi destacable que, digamos, 60 ou 70% é masa social que acude ao recinto e que de paso que ve outros pabellóns ve un pouco e mostraselle o que é a actividade cinexética, algo no que temos que seguir insistindo para trasladar esa imaxe de personas, entre comillas, normales dentro do mundo rural. Sí, o que non podemos pretender é que porque uns poucos realmente fagan cousas que non son nin foron nunca ben feitas, como poden ser exhibicións en imaxes que o propio colectivo tendría que non facer porque non están ben feitas, porque non podemos exhibir algunhas mortes que se están facendo con agresións a algúns animais, porque ese non realmente non é o que realmente é un cazador, non? Entón, o que é moi importante é concienciar que o mundo cinexético, o cazador, que é un home que cuida, que ama, que está en todo momento en contacto co campo, porque eu realmente son unha persona que adoro vivir no campo e vivo polo campo, que se me chegan a quitar o mellor do campo, pois eu diría que me faltaría moitas cousas na miña vida. Entón, temos que dar unha imaxe de un colectivo que non nos destraguen unha minoría o que facemos unha gran maioría, que é un gran ecoloxismo, que é unha gran protección ao mundo cinexético,
é un mundo tamén que aportamos tamén moitas cousas importantes para poder desenrolar o que é unha gandeiría ou uns danos dentro dunha agricultura. Pois temos que seguir, non nos queda outra. Socialmente estamos aí e temos que seguir defendendo, manifestándonos ou expresando mellor, porque tampouco non temos que defendernos sempre, a veces temos que atacar, e a imaxe social da caza, do colectivo, o traballo social de caza, e para iso, lóxicamente, é de agradecer a labor que realizas. Moitísimas gracias, Tono. Bueno, moitas gracias, como sempre, por convidarme, poderme dar uns minutos onde sempre podemos estar dialogando acerca do mundo rural, o mundo cinexético, que é tan importante para Galiza e para o resto do noso país, porque somos un país que realmente a gandeiría e a agricultura ten moito peso específico dentro da nosa economía. Entonces é digamos, un punto moi importante que poidamos destacar estas grandes cualidades que ten o mundo cinexético. Pois moitísimas gracias e seguimos na defensa da caza e dos cazadores, Tono. Eso sempre. Moitas gracias. Graciñas. Thank you.